Las entidades que van a disponer del financiamiento para poder sostener estas plazas, pero un compromiso liderado de Galicia en materia de vacinación, tanto eso crónicos, este ano, recordo, aumentou o orzamento destinado á gestión de se plantexan para os investigadores. Ben, nos aspiramos a poñer encima da mesa contratos de alto nivel para profesionais de alto nivel que queiran, que desexen traballar en Galicia e que plantexen unha liña de investigación dun equipo de investigación que, de algún xeito, se complemente cas liñas maestras da comunidade autónoma. Estamos a falar non só de cuestións salariales, estamos tamén a falar dun paquete de acollida e acompañamento aos investigadores, cuestións vencelladas con acceso a vivienda, acceso a familia, trámites administrativos. O que queremos con isto é, por suposto, dar as máximas facilidades aos investigadores para que podamos estimular ou facilitar que dixan Galicia e se presenten as convocatorias que imos a pôr en marcha. E, por suposto, tamén incentivos de promoción para que poidan desenvolver unha carreira investigadora e unha carreira de innovación no ámbito galego. Cales son os beneficios para a ciencia galega, é dicir, para Galicia? Ben, o primeiro é obvio, é o efecto tractor que ten a captación de talento de alto nivel, que iso pode, por unha parte, reforzar as iniciativas de alta especialización xa existentes en este momento e pode contribuir á creación de coñecemento que se vai a xenerar un efecto multiplicador posteriormente mediante a transferencia por unha parte á sociedade ou por unha parte aos sectores productivos. En definitiva, queremos posicionar, dar visibilidade internacional a nosa I+D+I e tamén un efecto moi importante é mellorar o que son as publicacións, os rankings internacionales e poder competir con maior posibilidade para captar recursos externos nas convocatorias de financiamento que existen fundamentalmente no ámbito europeo. Explicaba o conselleiro o Plan de Investigación e Innovación de Galicia 2025-2027 con 1.300 millóns de euros. Facilitábamos naquel momento xa uns datos moi significativos. Medrou o investimento en I+D en Galicia un 28% en 2023. Lideramos a compra pública e innovación, captamos 45 millóns de euros de fondos europeos e hoxe nesta liña acordamos a creación dunha fundación pública para atraer a Galicia investigadores de primeiro nivel internacional. O obxectivo é, ata o ano 2030, se pode ser antes, atraer 30 investigadores e investigadoras científicos de máximo prestixio internacional, a eles e a todos os seus equipos e as tarefas de investigación que estén desenvolvendo. Para isto destinaremos un orzamento de 35 millóns de euros, os que terán que ser engadidos, así o agardamos, financiamento de capital privado que quera incluirse nesta fundación, participar nesta fundación e, por tanto, tamén participar nos seus obxectivos de continuar mantendo a Galicia neses postos punteiros do I+D. Xa mo teñen escoitado moitas veces, estou un absoluto convencido de que sen ciencia non hai progreso e, por lo tanto, o labor da Xunta de Galicia é estar como administración pública en posicións punteiras favorecendo que Galicia siga ocupando eses postos de cabeceira que a día de hoxe disfrutamos.